Modificación do acordo de periodicidade das sesións. Non sei se teño aquí algo. Bueno, o único que propoñemos, eso non teño aquí o papel, pero non é necesario, o único que propoñemos é a modificación do período de sesións que se faga os jueves en vez de facerse os viernes de último mes. Pasa un poquinho igual que no punto anterior. Eu podo entender que o cambio que fan, supoño tamén terá que ver o que son as responsabilidades que teñen tanto o secretario como o señor alcalde agora na Diputación, imagino. Pero, bueno, decir que o cambio en sí do venres aos xoves a min é indiferente. E o que pasa que por coherencia, que estuvemos en contra do horario dos plenos xa no pleno de organización, non podemos votar a favor se non cambia o horario. Nós seguimos defendendo que o horario tiene que ser a unha hora fora do horario laboral para que pudera asistir quen o considera oportuno, se queren vir, se non queren vir, que non veñan, pero nunca que seña por culpa do horario que se celebran. Por ese motivo votamos en contra. É nos indiferente que seña o viernes, que seña o xoves, como sea o martes, é exactamente igual, non? Pero a unha do mediodía, menos seña a unha do mediodía, nós non podemos aceptar eso. Ese é un debate que xa o fixamos o primeiro día, e realmente xa vexo que ustedes non teñen ninguna iniciativa nova, solamente que vexo que insiste no que decían antes, en que hai un bloque, non sei se ideológicamente ou feito a medida de... non sei se é o bloque polo non, a veces hai bloques polo sí, outras veces hai bloques polo non, pero bueno, eso é perfectamente factible e posible, e nosotros evidentemente, como dixen moitas veces, pasa María José. E nosotros, efectivamente, como somos moi previsibles, como además temos en conta os traballadores, que eu creo que é fundamental, aunque a nosa ideología a veces non parece que seña que defende os traballadores, pero despois, cando levamos as cousas á práctica, parece que é de outra maneira. Nosotros, como temos moi en conta os traballadores, porque, evidentemente, mentre se desarrolla un pleno, é conveniente, é necesario que esteñan aquí os traballadores municipales, pois nos parece que a unha do mediodía non está mal. Hai algo con respecto á participación ciudadana e a facilitarlle sobre todo a información aos ciudadanos. Nosotros creo que somos pioneros, non sei se en España, pero polo menos en Galicia, en facer o que están facendo estes señores que teñen esa cámara aí, que escoitándonos, grabándonos e transmitindo con todo tipo de puntos e comas para que os nosos ciudadanos e os nosos veciños o vexen o que decimos, cando decimos e como decimos. Polo tanto, vai ser difícil que alguén seña máis transparente que a nós nos plenos deste Concello, porque, insisto, non só os gravamos, sino que os deixamos aí colgados para que todos os nosos veciños vexen perfectamente a súa postura e a súa forma de explicarlo, e a súa forma de decirlo e o planteamento que nosotros temos. Seguramente, os dese bloque, do non, seguramente, nos sitios que gobernan, non o poden decir en todos os lados. Pero nosotros xa o viñamos facendo antes de que ustedes o pediran, xa fai moitísimo tempo antes, e non vamos a cambiarlo, porque nos parece que iso que é moi interesante. Conocen perfectamente os nosos veciños, ademais conocen o día que queiran, poden verlo cando queiran, deixámoslo bastante tempo colgado para que o vexan a hora que queiran, e nosotros evidentemente nos parece que iso é o máis lógico, o máis normal, porque cos avances tecnológicos que há neste momento, pois seguramente que puñéramos a hora que o puñéramos, non habería un porcentaje de veciños moi elevado aquí nesta sala de sesións, porque os que levamos aquí moitísimos anos, moitísimo, pois nunca vimos moito porcentaje de afluencia aquí. A min parece ben que houbera, pero tamén reconozco que cada un ten o seu traballo. E os que estamos na política, pois evidentemente a veces ao mellor estamos moi pensando en isto. Os ciudadanos máis ben están pensando que lle resolvamos os seus problemas, que lle resolvamos os servicios sociales, que lles teñamos as carreteras máis ou menos arregladas, que lles funcione o seu alumbrado público, que lles se pode recoller a basura, que teñan auga, que máis ou menos os nenos poden ir a un colegio onde collan todos, que máis ou menos se lles preste un bon servicio de calquer tipo de cousas que se nos pode ocurrir. Actividades culturales, deportivas, teñan un centro social onde reunirse, etc, etc, etc. Entón, neso é no que traballamos nós. E despois, evidentemente, pois gravamos os plenos desde fai moito tempo, desde fai bastantes anos, para que eles vexen as posturas que tomamos cada un dos grupos políticos ou cada un dos bloques, porque agora ao mellor xa vexo que
ao mellor non facía falta tantos portavoces, porque para decir o mismo realmente chegaba con que dixera un, porque eso é como se nosotros que somos 8 nos poñemos a falar todos, tamén non poderíamos facer varios, é dicir, oiga, pois un dice unha cousa, outro repita a mesma, outro volve a decir a mesma. Sendo do mesmo grupo, hasta parece que podría ser lógico, sendo ese grupo ademais mayoritario, con unha maioría absoluta moi por encima dos outros grupos todos, pois hasta podría ser lógico. Pero bueno, tampouco vimos aquí a perder o tempo, simplemente o que queremos é resolver os problemas aos ciudadanos, explicarlle o que queremos facer, explicarlle como queremos facer, que vexen a postura de cada un e que despois deso eles toman cada certo tempo, que ven a ser cada 4 anos, as medidas que eles consideran oportunas e adecuadas aos seus intereses. E iso é o que ven pasando ao largo de moito tempo, espero que siga pasando ao largo de moitos siglos en España. Pois eu creo que, como neste caso, é un debate que xa casi non tiñamos nin que facer. Pois ben. Se me permite, bueno, primeiro que a brevedade debe ser para todos. Hombre, se é proporcional á representación que temos, pois, claro. Así pásase de longo do que falamos entre os tres grupos da oposición. Eu, en todo caso, o da grabación me pareceme ben, cando unha cosa está ben, está ben. Eu nunca critiquei que se gravaran os plenos, todo ao contrario. Pero lembrolle que os plenos do mes de junio non están colgados na página. Ainda ningún veciño do Outeiro pode ver os plenos do mes de junio porque non están. Os procuraremos ser máis ágiles. Por exemplo, que realmente me gustaría que sorprendeume, eu que levo pouco tempo na Diputación, onde compartimos sillón. Perdón, vamos a deixar un cargo feito á empresa xa desde aquí para que señan o máis rápido. Que hai 3 meses, Pero, por exemplo, no caso da Diputación, que tamén se grava, non só se ven en directo, senón que a mí sorprendeume, foi unha sorpresa para mí, que o pleno pola mañá estaba en YouTube pola tarde, e máis con moi boa calidade, non? Pois iso é o ideal, porque así sí que é certo que quen quixera por lo menos podía velo. Ora, un debate visto en internet despois de 3 ou 4 meses carece completamente de sentido unha vez que pasa o tema, nada máis, porque é certo que está o tema debatido. A Diputación de Lugo realmente ten moitos máis medios que nós para facelo así. E realmente a publicidade dedicalle tanto diñeiro que eso é bastante fácil. 7. Votos en contra? 5. Queda aprobado.